A Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia celebrou unha asemblea xeral extraordinaria na Casa Consistorial noiesa coa finalidade de renovar a xunta directiva da entidade. Tan só se presentou unha candidatura de consenso encabezada polo alcalde de Noia, Santiago Freire. A súa elección foi por unanimidade. Freire sustitúe no cargo a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, que ocupaba ata de agora a presidencia da entidade, pero que presentou a súa renuncia o pasado mes de xullo debido a motivos persoais. Na nova xunta directiva, o rexedor noiés estará acompañado por Guarina Rei, concelleira de Turismo de Brión, como a vicepresidenta, María Lago, alcaldesa de Muros, como a secretaria, Manuel González, alcalde de Outes, como a tesoureiro, e Esteban Ares, primeiro tenente de alcalde de Lousame, como a vogal. Na reunión fíxose un recoñecemento ao traballo realizado pola anterior xunta directiva, personificado na súa presidenta, baixo cuxo mandato se puxo en marcha a asociación, se definiu a historicidade do camiño, se conseguiu o seu recoñecemento pola Igrexa e se iniciaron tamén os traballos de restauración e sinalización do mesmo, entre outras iniciativas. Na xuntanza tamén se marcaron os próximos obxectivos da entidade, que deben pasar por darlle un novo impulso ao Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia, chegando a acadar a súa oficialización como ruta xacobea por parte da Xunta de Galicia.